está hecha con zumo de tierra y miel de tradición gallega. Ola, influintes. A miña compañeira Eire e máis eu vamos a mostrarvos o que é a Revolución Rusa. Para elo, únicamente nos vamos a centrar na parte de antecedentes previa á toma do Palacio de Inverno, que é onde remata o noso relato. Para lograr isto, vamos a facelo a través dun xogo de roleplay. Karina, unha persoaxe inventada por nós, con características propias dese evento histórico, vai ter que tomar decisións que levarán a esta cuestión final. O obxectivo é que ao finalizar este audio sepades moito mellor como foi o proceso da Revolución Rusa e que levou a ilo. Para comprender a Revolución Rusa de 1917, temos que ter en conta acontecementos anteriores. Concretamente, ímonos situar entre 1904 e 1905, cando acontece a Guerra Ruso-Xaponesa. Esta guerra acontece xa nunha época de difícil situación interna do país en termos socioeconómicos, tendo en conta que Rusia era unha monarquía prácticamente absoluta e que vivía nunha autocracia. Este conflicto que vai a contribuir ao descrédito a nivel interno, pero tamén a nivel internacional, da monarquía de Nicolás II, deixando de manifesto a súa ineficacia no momento no que Xapón vai ser capaz de someter as escuadras do exército zarista. A visión do imperio era de unha gran potencia europea, pero esta gran potencia europea vai entroncar cunha potencia emerxente, que será a xaponesa. O zar Nicolás II gobernaba un país de enorme extensión, cunha poboación constituída sobre todo por campesiños, onde a industrialización había alcanzado certas cotas, certa importancia en determinados lugares, pero en ámbitos moi concretos, non nun contexto xeral. Polo tanto, as actividades primordiais eran as de base agrícola. Bueno, neste primeiro xogo presentamos a nosa protagonista. Karina Rykov, dos campos aledaños a San Petersburgo, vive nunha casa familiar tradicional rusa xunto aos seus pais e 8 irmáns. A súa fonte de ingresos fundamental é as labores do campo. Traballan todos eles para un latifundista que se chama Pietro Miroslav. A vida é de sol a sol. Karina vive unha vida precaria, buscando mellorar as súas condicións vitais de algún modo. Ocasionalmente, grazas ao que obteñen do campo, logran vender algo no mercado de San Petersburgo. Nestes viaxes cara a cidade, un mundo totalmente distinto á vida do campo que conoce, Karina quere ser como as mulleres que ve por as súas calles, porque vivían máis libremente. Karina, tras falar coas súas amigas, ve a oportunidade de facer este soño realidade, e esa mesma noite vai a falalo cos seus pais. Entonces, Karina, que está... Hola, eu son Karina. Debes de tomar unha decisión. Os teus pais están sentados á mesa, non, como todas as noites, e ti chegas plantexándolle que te queres ir a vivir á cidade. Que faz? Os teus pais non van a reaccionar moi ben, porque son bastante tradicionalistas. Entonces, as opcións que che saen son, ou ben, sigues coa túa idea de marchar e poder vivir nun entorno distinto ao no que vives, ou resignaste e quedaste a vivir no campo. Eu creo que vou a marchar á cidade. Porque sí, teño ganas de coñecer unhas circunstancias distintas e de ter un traballo distinto, que non sexa no campo. Pois moi ben, fixeches ben, porque se te quedas a quedar, as revolucións hubieran te pillado dun xeito bastante tétrico. Boa decisión, entón. No contexto da Rusia zarista de 1904 e 1905, vanse a producir importantes manifestacións, como por exemplo foi o chamado Domingo Sanguento, diante do Palacio de Inverno de San Petersburgo en xaneiro de 1905. Este conflicto rematou con centeas de manifestantes mortos por mor da intervención do exército zarista. Moitos destes manifestantes dirixíranse ao pazo de Nicolás II de forma totalmente pacífica, coa petición de melloras de tipo económico, social e político. Mais a contestación foi dunha gran violencia. Esta violencia non vai xerar outra cousa que o incremento de mobilizacións e folgas que van sacudir os cimentos do sistema autocrático, poñendo de manifesto a inestabilidade deste sistema e a súa debilidade. Anda que esta sublevación foi aniquilada, xogou un importante papel na formación dunha incipiente conciencia política entre os distintos sectores populares que participaran, dende estudantes, intelectuales, agricultores, campesiños ata a pequena burguesía. Ao longo de todo este ano de 1905, as manifestacións continuaron, non sendo a manifestación inicial un feito illado, senón formando parte dun movemento profundo con importantes causas estructurais que darán lugar a todo un ano de completa e de grave conflictividade social. A demanda que facían todos estes sectores estaba baseada nunha demanda de liberdades, de melloras salariais e de melloras laborais. Estes eran uns sectores bastante sensibles á penetración de ideas non só democráticas, senón tamén socialistas. Tamén estas movilizacións de 1905 están na base dos acontecementos, é dicir, son un antecedente inmediato ao acontecido no 1917.
Nesta segunda parte, Karina, tras vivir un tempo na cidade, decátase de que os señores das fábricas non eran tan distintos dos señores do campo. As deplerables condicións laborais nas que se vive, a fame que se pasa e ademais agora a guerra que asola ao país leva a que dentro da súa manufactura, Coriba, se estea a organizar unhas manifestacións para reclamar mellores condicións de vida diante do Palacio de Inverno de San Petersburgo. Neste ano de 1905, aínda que nun principio estaba a manifestación discorrendo de forma pacífica, Karina observa como os militares cargan contra dúas das súas compañeiras da fábrica. Entón, Karina, tens que tomar unha decisión. Ou ben fuxes dali, porque literalmente vante a zoupar, ou defendes as túas compañeiras encarándote aos militares. Aquí non teño ningún tipo de dúbida, defendo as miñas compañeiras encarándome aos militares. O sea que vas a loitar logo. Vou a loitar. Eso vai facer que os militares te deteñan. A nosa querida Karina marcha para a cárcel. Neste período de loita social vai xurdir unha forma singular de organización dos traballadores e de todos os sectores opostos á autocracia zarista, os soviets. Son un produto desta loita levada a cabo polos traballadores e os campesiños. Son todo un exemplo de democracia directa nun país onde a democracia era unha descoñecida. De toma de decisións polas clases populares, sempre apartadas de calquera actividade política no país. Un goberno que vai de abaixo cara arriba. Esta sublevación, esta conflictividade social tivo tal importancia que o zar Nicolás II e o seu goberno, moi ao seu pesar, vense na obriga de facer determinadas concesións, non por estar convencidos das vantaxes da democracia, senón coa intención de limitar o alcance destas sublevacións en pro de acabar cos disturbios. En outubro de 1905, Nicolás II vai firmar un decreto no que acepta algunhas das demandas plantexadas polos manifestantes. Entre elas están a concesión de liberdades básicas como a liberdade de asociación e, por outro lado, a elección dun parlamento, que será chamado Duma, un parlamento que funcionará en base a un sufraxio universal masculino. Ainda que ao mesmo tempo se mantén o dereito de Nicolás II a vetar decisións do Parlamento ou a disolvelo cando considere oportuno. Na convocatoria de eleccións para nomear os membros deste Parlamento vai a sair gañando un novo goberno, en principio co apoio da maioría da Cámara, liderada sobre todo por partidos monárquicos e liberais. Mais en 1907 asistimos unha certa involución política, é dicir, o goberno de Nicolás II plantexa unha limitación das liberdades concedidas no 1905. Unha volta atrás en algúns aspectos, como por exemplo o establecemento dun sufraxio censitario. A efectos prácticos vaise a manter e vaise a facilitar o mantemento da autocracia. Se ven neste contexto de pequenas liberdades políticas de 1905, vanse constituir ou legalizar algúns partidos que xa estaban constituídos nas súas bases de diversa índole política. Os nomearemos de esquerda a dereita. En primeiro lugar, as Centurias Negras, que eran defensores ultranacionalistas da monarquía absoluta e de Nicolás II, por tanto antidemocráticos e que presentan un forte componente antisemita. En segundo lugar, o Partido Outubrista ou Unión do 17 de Outubro, eran partidarios de medidas implantadas por Nicolás II no decreto de 1905, monárquicos e constitucionalistas. En terceiro lugar, o Partido Demócrata Constitucionalista, ou Cadete, partido constitucionalista e constituído fundamentalmente por membros da burguesía. En cuarto lugar, o Partido Obreiro Socialdemócrata de Rusia, era un partido de corte socialdemócrata inspirado no marxismo e tamén nos partidos socialdemócratas europeos. Este partido estaba fundado dende 1898, pero se ven a partir do 1913 se constitúe unha tendencia de aqueles que tiñan maioría no Congreso. Estes van ser os bolcheviques, liderados por Vladimir Lenin. A tendencia minoritaria serán os mencheviques, liderados por Julius Marto. Estas tendencias van rematar coa división do partido en 1912 en dous partidos, o Partido Bolchevique e o Partido Menchevique. Tanto o Partido Bolchevique como o Menchevique vai estar composto fundamentalmente por asalariados presentes nas cidades e sobre todo nos centros industriais, pero, por tanto, con moi pouca presencia no campo. En quinto lugar, tenemos que falar do Partido Socialista Revolucionario ou eserista, fóndase no 1901 polo seu máximo dirixente Víctor Chernov, e é produto da unificación de varias forzas políticas procedentes do ámbito narodniki, é dicir, populistas próximos ao pobo. Este populismo había constituído unha das principais forzas de oposición ao zarismo na segunda metade do século XIX. Para eles, a principal forza revolucionaria era o campesiñado, non o proletariado. E pese a ser socialistas, non eran marxistas, pois crían un obxectivo da consecución dun socialismo agrario a partir de prácticas comunalistas. É dicir, tiñan unha idea, esta idea era da comunidade campesiña sen clases sociais. Ata 1919 existía unha institución de feito coñecida como MIR, Comunidade ou Aldea, que agrupaba a todos os habitantes de aldeas que posuían colectivamente as terras e as cultivaban, do que se derivarán actividades de carácter colectivo e comunal, precisamente baseándose na existencia desta organización comunal e colectiva da propiedade.
os narodniki van ser fundamentales e van fundamentar as súas ideas neste socialismo agrario e nestas tradicións. Bueno, pois estamos na cárcere. Karina vive aquí os seus días pois facendo as únicas dúas cosas que se poden facer, que é charlar cos demais presos e de vez en cando leer. As amigas de Karina e outras presas debaten en moitas ocasións que poder facer para cambiar a situación en Rusia. Algúnas delas atópanse xa afiliadas a algúns dos partidos que fomos mencionando anteriormente e Karina debátese se debería unirse a algún deles. Hai dúas grandes propostas que lle chegan a Karina. Debería unirse ao partido eserista ou ao partido bolchevique? Eu creo que únese ao Partido Serista, porque Karina ven dunha tradición do campo, teñen moi presente isto, a súa familia, entón penso que ao Partido Serista. Pois gracias a eles, Karina poderá marchar de prisión. Xa chegando a 1914, aos momentos previos á Primeira Guerra Mundial, o Imperio zarista era unha potencia enorme, con enormes problemas de tipo estructural, económico e político, onde a decisión de participar na Primeira Guerra Mundial vai ter consecuencias graves e inmediatas. Ao ano de comezar a guerra, o exército zarista sufriu máis de 2 millóns de baixas, cunha situación interna moi delicada por mor da carestía de produtos básicos, de enfermidades, de desemprego derivado da inactividade industrial e, sobre todo, da incapacidade dos mandos militares para lograr victorias. Todo isto vai ir minando a capacidade de aguante da poboación, que vai ver cada vez como o seu desexo de por fin a participación da Primeira Guerra Mundial está moi lonxe. Un deterioro progresivo e acelerado da situación interna en termos económicos, unha situación que vai cristalizar no mes de febreiro de 1917. As manifestacións neste contexto de sociedade militarizada, con mandos militares que ante calquer desafío mandarían ao exército, é un feito esclarecedor de como de desarraigada se encontraba a poboación rusa. Os acontecementos van a suceder en moi poucos días, o 27 de febreiro ou o 8 de marzo de 1917, según se utiliza o calendario oficial zarista ou o calendario xuliano ou o calendario gregoriano de Occidente. A manifestación onde se pide que Rusia salga da guerra, mais tamén por ser o Día Internacional da Muller, convocada polas mulleres obreiras que aproveitan para pedir unha serie de medidas de mellora das súas condicións laborais, vai ser o detonante. Estas manifestacións son moi frecuentes nesta época e a partir destes feitos iniciarán unha serie de folgas no sector textil de San Petersburgo, onde a maioría das traballadoras son mulleres. A contestación do goberno é a de utilizar o exército para acabar coas manifestacións, conseguindo o efecto totalmente contrario. As protestas van a aumentar e se van a estender a outras fábricas e a centros industriais, ata o punto de chegar a que o exército se negue a disparar contra a poboación civil, confraternizando e acabando por unirse aos manifestantes. Finalmente desembocará esta situación unha insurrección xeralizada da poboación organizada en soviets e que rematará en moi poucos días ca autocracia que había gobernado o país durante séculos. Uns soviets de traballadores e soldados nos que participarán os membros dos partidos socialistas, eserista, o bolchevique, o menchevique. O goberno vai ser totalmente incapaz de controlar a situación e se produce a abdicación de Nicolás II. O Parlamento vai elexir un goberno provisional que convocará eleccións e unha asamblea constituinte, o encargado de gobernar o país nos seguintes meses. Este goberno provisional estará encabezado por o príncipe Lvov, de marzo a xullo, e de xullo a outubro por Alexandre Kerensky, que será obligado a abdicar tamén polos soviets en outubro de 1917. Temos que ter en conta que o goberno de Lvov vai a tomar a decisión de seguir na guerra, o que vai a facer que aumente a conflictividade social e a inestabilidade política, ata o punto de que se vai a producir o abandono do frente por parte de moitos soldados, tamén se producirá a ocupación de terras de grandes latifundistas por campesiños, tamén de fábricas por obreiros, e unha especie de pugna pola soberanía e independencia de moitas das minorías étnicas que habitaban a Rusia. Ao mesmo tempo, esta situación vai levar a un total caos e por iso a dimisión de Lvov e a constitución do goberno de Kerensky. Pero este goberno de Kerensky vai seguir na mesma liña, manténdose no compromiso dos aliados da Entente, é dicir, manténdose na Primeira Guerra Mundial, o que lle vai a ocasionar un gran desprestixio entre os soldados e os traballadores dos sectores populares. O goberno de Kerensky está conformado por todos os partidos excepto polo bolchevique, chegando a ilegalizalo de feito. Lenin se exiliaría en Finlandia, Stalin e Trotsky e outros dirixentes serán levados a Siberia. Neste contexto se producirá un intento de golpe de Estado en agosto de 1917, protagonizado polo comandante xefe do exército zarista Kornilov, que fracasará grazas á intervención dos soviets e do partido bolchevique, pero constituirá unha evidencia da ineficacia do goberno de Kerensky e de que a situación de doble poder era insostible. Bueno, estamos no 25 de febreiro de 1917 e Karina logra fuxir da cárcere, grazas á axuda dos seus compañeiros e compañeiras eseristas. Despois de varios meses de preparativos, as terras da zona onde Karina había vivido durante tanto tempo
son tomadas e arrebatadas das mans dos grandes latifundistas. Por tanto, os esforzos de Carina parece que levan aos eseristas a tomar o poder, conformándose en xullo de 1917 o goberno de Kerensky, no que se incluirán todas as correntes revolucionarias excepto unha, a dos bolcheviques, chegando incluso a ser ilegalizado por parte deste goberno. Sen embargo, cando se produce o levantamento, o comandante do exército zarista, Kornilov, que quería restaurar o poder dos zares, os únicos que van a poder frealo van a ser os soviets e o partido bolchevique. Todo isto sucede nun agosto de 1917, por tanto, Karina, vendo a situación e como o goberno de Kerensky actuou, decides seguir apoiando ou unirte a esta nova corrente que parece que ten bastante forza e supo defender a revolución, que é o partido bolchevique. Eu creo que Karina vai acabar apoiando ao partido bolchevique, porque queda moi desilusionada das decisións que toma Kerensky e os eseristas. Ou seja, que apoiar ao partido bolchevique. Pois vaste a tomar un palacio logo. Polo tanto, podemos facer a seguinte radiografía da situación. Un aparato de Estado desmoronado, un exército que sufre desercións masivas e o descrédito de todos os partidos políticos que participaran nos gobernos provisionais, que serán totalmente incapaces de dar estabilidade ao país. O que levará a toma do poder o 24 de outubro de 1917, aproveitando a celebración do Congreso dos Soviets polo partido bolchevique. Entre o 24 e o 25 se levará a cabo a acción e máis que conquistar o poder caerá nas súas mans, nomeando un comité militar para controlar a situación, procedendo ao nomeamento do primeiro goberno bolchevique. Pois xa estamos no camino final. Karina chega a unha reunión onde se encontra todo o mando operativo da estrategia para tomar o palacio. Nela atópase Trotsky, onde lle comunica que debe de cortar as comunicacións das oficinas de telégrafos, de ferrocarriles e de pontes. A ela asignaselle a de telégrafos, pero xa sabes que toda esta misión quizáis é un pouco difícil. Por tanto, Karina debe de decidir se vai a realizar esta acción e formar parte deste movimento ou se retracta no último segundo porque pode morrer. Que decides, Karina? Esta é a tua última decisión. Eu penso que despois de todo o que foi vivindo Karina, ten que participar, non pode fuxir. E, bueno, se perde a vida, pois é un risco que ten que asumir, pero vai a participar. Pois, Karina, eres fundamental para a revolución. O asalto ao Palacio de Invierno ocorrerá entre o 25 e o 26 de outubro de 1917. Foi un golpe meticulosamente orquestado por León Trotsky, presidente do Comité Militar Revolucionario do Soviet de Petrogrado. A estrategia de Trotsky centrouse en aislar o goberno provisional tomando control de infraestructuras clave días antes do ataque, cortando así as comunicacións e os reforzos. Mobilizou a entre 10.000 e 15.000 guardias rojos e soldados simpatizantes para rodear o palacio mentras desplegaba axitadores para minar a moral dos defensores, incluídos os cadetes e o primeiro batallón femenino da morte, moitos dos cales acabaron por abandonar os seus postos. Ás 10:20 da noite, o cruceiro Aurora disparou unha salva de fogo, desatando o pánico e señalando o avance final. Para as 2:10 da mañá, as forzas bolcheviques entraron ao Palacio de Inverno, prácticamente indefenso, e arrestaron aos ministros cunha resistencia mínima. A combinación de presión psicolóxica e de aislamiento estratégico e de sincronización precisa de Trotsky convertiu o que pudo ser unha batalla caótica nunha toma de poder rápida e case incruenta, consolidando o control bolchevique e sentando as bases do goberno soviético de Lenin. Aunque, a posteriori, a propaganda mitificou como un levantamento heroico do proletariado, o éxito radicou en que Trotsky levou a cabo un pragmatismo frío e que acabou por levar a cabo o colapso absoluto da autoridade do goberno provisional. Bueno, con isto chegamos ao fin. Unha aperta a todos vos. Espero que vos gustase o audio. Dade a like se queredes máis. E moita sorte en todo o que fagades. Abur.